Parte do cerco galego lamenta que o arrastre se levará a parte da cota do xurelo a pesar de non ser unha especie objetivo deles. Os cerqueiros están a ter un bo ano do bocarte. A pesca en xeral está a pasar por momentos complicados, enda que algúns segmentos contan coa dificultade engadida de non ter moitas opcións as que ir. Unha das claves que se propón para cuidar o recurso é reducir as cotas cando o peixe sexa máis pequeno. Non se pode facer, se o peixe é pequeno, hai que beixar as cotas, beixalas o máximo posible. E se si cada vez deixalo de pescar esa temporada, esperar unha semana máis e desplazarse a outro sitio, hasta a vez se aparece ancho a máis grande. Eso con respeto a ancho, e con respeto á serinha tamén é igual. Que é o peixe moi recortado, que ten pouco precio, rebeixalo o máximo posible. Pero non, non, barcos a cortar pola mitad os barcos, a cortar pola mitad, ampliar as bodegas, ampliar as bodegas, para meter todo o canto de veña a bordo. O cerco galego comezou o ano con pouca actividade, pero nos últimos dous meses mudou a situación ao abrirse as campañas da Sardiña e a costeira do Bocarte no Cantábrico Noroeste. Esta última está a deixar bons resultados para os profesionais do mar. Este ano tuvo un precio moi bo, vendeus a 7 euros, a 6, a 4, a 13, a 2, agora estaban vendendo, todo depende dos tamaños, pero foi un tamaño bo. Este ano están defendendo uns barcos moi ben, outros non tan ben. O que anda máis acertado, peja lances bastante fuertes, vos están defendendo moi ben. Eh? Pero non, todo, non todo mundo por un igual, nin todo mundo ten os mesmos aparellos. Aí aí é o que máis aparello teña, barcos grandes, pois eh, pesca máis. Que apunta que estas embarcacións teñen máis oportunidades de pesca que as demais. A mí máis que me fai falta que me deixen pescar o que me toca, o que me toca, sin que me fastidien os demais. Que eu teño unha parte nos peixes que están sin repartir, teño a mesma parte que a eles. E non vou de acuerdo que leven dúas toneladas por encima dos demais. Pasou-nos co arrastre. Co arrastre, cando foi do xurelo, o arrastre non tiña xurelos. Eh? O arrastre tiña, o peixe ese tiña como descartes. Descartes. O, o, os xurelos eran do cerco. O cerco, como o peixe valía pouco, aí é cando empezamos a facer ben as cousas, beixámos os, os, cupos do xurelo, beixámos os 6.000 kilos diarios. Por iso, o cerco galego optou por deixar de pescar xurelo. E resulta que vai o arrastre e puxos a traballar o peixe. En vez de, de, usar o descarte, puxo a traballalo ao noso xeito e meteu no mercado. Empezou a pescar o arrastre, empezou a pescar o que queira, o que quixo. Sin tope, mentre nos tomos tope, cando chegamos a hora de repartir, tiñan eles máis xurelos en que tiñamos nós. E quedámonos, e quedámonos con menos cuota, cora, cos arrastrero. Algo que na actualidade non mudou. O cual, iso queda para sempre. Dunha vez que se reparten os peixes, dunha vez que se reparten, son os que tes. E repartese por o cerco tantos, para artes varias tantas, e para o arrastre tantas. É o que quedan, todos os peixes están repartidos así.